Insusto e discriminatorio. Así definiu esta mañá o alcalde de Pontevedra o acordo adoptado polo Goberno e a FEMP en relación á cesión de remanentes. O fixo tras manter unha reunión cunha trintena de alcaldes de todo o Estado e de todas as cores políticas, a excepción do Partido Socialista. Hoxe non se trataba de falar das diferencias, senón de poñer en común o que nos une, non? E o que nos une non é ni máis ni menos que o decreto que quere aprobar o Goberno e que entendemos que é un decreto que nos queren impoñer desde o Goberno do Estado, que é un decreto injusto, un decreto discriminatorio e desde logo non sirve para as necesidades que temos os axuntamentos derivados da crise da COVID-19, non? Na xuntanza, os alcaldes acordaron reclamar un novo decreto lei sobre remanentes, o cal recolla un fondo municipal independente da situación financeira de cada concello. Eu puxen un exemplo do fondo que o Estado cedeu ás comunidades autónomas, de 16.000 millóns. Ese fondo que o Estado cedeu ás comunidades autónomas non se lle dou ás comunidades autónomas que respetaron a regla do gasto, que tiñan remanentes ou que non tiñan remanentes. Se lle dou absolutamente a todas as comunidades autónomas con criterios, teóricamente, vou poñer entre comillas, obxectivos ou en todo caso o máis ecuánimes posibles, non? En segundo lugar, os alcaldes que participaron hoxe na reunión exixiron que, mentres dura a crise da COVID, se suspenda a Lei Montoro nos aspectos referentes á regra de gasto, déficit e estabilidade. Esos tres aspectos da Lei Montoro impiden a utilización dos recursos económicos dos concellos, vale? Recursos económicos poden ser remanentes, pode ser superávit ou pode ser acudir a deuda ou acudir a déficit, etc. Neste sentido, Miguel Anxo Fernández Lores anunciou esta mañá que o Bloque Nacionalista Galego votará en contra deste decreto no Congreso dos Deputados.